ser un simple experimento artístico. Pero aunque mereciese ser traducida a todas las lenguas del mundo, jamás dejaría de ser una obra de arte gallego, porque está hecha con zumo de tierra y miel de tradición gallega. Moi boas a todos e a todas e benvidos o Estrelados na Estratosfera, o programa para todos os aboiados e aboiadas como nós. Volvemos falar desde o espazo a través das ondas de Quack FM e o seu repetidor no Monte da Zapateira. Acompáñame, como sempre, o filólogo desta viaxe, Víctor Fernández. Moi boas, Víctor. Moi boas, Iván, a todos e a todas. O que falou hasta ahora Iván Pensato, xa sabedes, o biólogo desta viaxe sin fin. Volvemos falar tras fallar unha semana. Bueno, temos excusa porque foi San Jorge, a Miki Pacal estaba... San Xurxo, perdón. Bueno, para nós a San Jorge. A Miki Pacal estaba facendo estragos na parte trasera da festa. Con todo, hoxe vimos falar con alguén sin o cal, pois non estaríamos aquí. Que poético, dito así, parece que nos salvou a vida. Bueno, Casi. Por agora non, ainda está tempo. De momento. Nalgúna destas cenas de Quack. Referímonos a que non estaríamos en Quack FM emitindo ahora mismo sin el, xa que hoxe está con nós Mariano Fernández Cabarcos, membro fundador desta casa e un dos seus activos máis importantes. Non é un mafioso, como se dixo en un momento. Por lo menos que sepamos. Hai días. Hai días. Que ti catas cada cousa, tío. Veñenos aquí e chamas mafioso. Salíome a vena de Camariñas, perdón. Traemos a Mariano con ambición porque esperamos que nos conte a historia de Quack, que cumple 30 anos neste 2026 para que non nos supere. A ver se nos pode falar un poquinho desde os inicios e a actualidade. Ademais, como ve o presente e futuro da radio e dos podcasts. Vamos apurando que xa non nos dá tempo, que aquí este home tamén fala bastante. Cuidado. Bueno, antes de empezar, Dilo tuyo. recordar, estamos en Quack FM na 103.4, que despois de escoitar este programa en riguroso directo podedes encontrarnos en Spotify e en YouTube, e recordad que podedes seguirnos nas redes sociales, Instagram e TikTok. E iVox? E iVox desapareciu para siempre. Lenta e dolosamente. O outro día dixéronnos que nos escuitaran por iVox, Sí, quen dixo eso? Sergio. Hostia, pero debe ser o único, Dixo, tes que ter un que ten unha visita. Son eu. Bien. Bueno, vamos allá, vamos a empezar con lo nuestro. Todos los que nos siguen, todos los estrelados, creo que deberían saber que sin este home que está aquí presente non podríamos estar sonando na radio hoxe en día, unha cosa tan importante. Por lo menos mitad de culpa ten. Más ou menos. A ver, igual sí, nunca se sabe, pero igual sí, tamén. Tamén é o culpable de que sigan funcionando as cousas. Claro, exactamente. De que as veces escoite mal, sí que é posible que sexa máis Un cable pelado por aí. De que isto siga rodando, ¿no? Básicamente. Eu dixía máis que nada por arreglar cachivaches, que ainda estaba ahora Cierto es. xogando a ser Oppenheimer aí un momento aí. Non sei en que instalará. Se escoitades unha explosión, non pasa nada. Foi Miguel Anxo todo. Pois trouxemos a Mariano basicamente para que nos explique un pouco como foi os inicios de Quack, que lles pasou pola puta cabeza para dicir, vamos a facer unha radio comunitaria. Sí. En que momento quen foi o tolo que dixo? Que se puxo nese puto petate. Por que non vamos a facer unha radio comunitaria? É que non chegou a pasar iso nunca. Como que non chegou a pasar? No. Entre escapar dos tiranosaurios e cazar mamuts, non? Andábamos aí
Bueno, O sea que foi non hai huevos, non, basicamente. A ver, había na Universidade da Coruña había unha cousa que se chamaba o Club de Prensa. E aí había unha serie de tolos que xa estaban de antes de chegar eu, que estaban namoradísimos da radio. O Club de Prensa tiña unha publicación non periódica que se chamaba A Tarima. Intentaba ser periódica ou era non periódica? Eu penso que intentaba pouco. Os jueves eran correosos. Non o conseguía, non, pero era como unha especie de publicación trimestral, unha cousa así. Por aqueles tempos o que molaba era unha publicación que sí que era semanal ou quincenal, que se chamaba Catro Gatos, que se editaba aquí na Coruña, pero que se publicaba en todos os campus galegos. Que son 3 ou 4. Que se fixo, bueno, son 7. Que se fixo famosa entre o estudantado porque todo isto era antes de que se sinalizara internet, e o que aparecían aí publicadas eran cagadas dos profes. Que eran reportadas por toupas en cada aula, ¿no? Entón, poderíamos haber sido nos perfectamente. Houve unha psicose docente importante nesa época. E claro, a Tarima non ia nada desa. A Tarima era unha publicación moito máis institucional, que tiña unha sección de literatura, eu escribí un conto para entrar, e chamoulle atención a Roberto Garea, que está ali fixicando nos equipos, e eu vou chamar a este que escribiu algo longo. A ver se fai algo. Parece que sabe escribir, a diferencia de moita outra xente. Eu entrei ali no club de prensa e atopei a esta xente que son familia, non? A estas alturas, levamos sendo amigos máis de 30 anos. E a idea era basicamente que a Universidade da Coruña fixera na Coruña unha radio como a que tiñan na Politécnica de Ferrol, Radio Caos, e a Universidade dixo que nanai, e de aí pasamos a fase radio asociativa, pero de radio comunitaria non oíramos falar nunca, e non escoitamos falar ata bastante tempo despois, e que nos decatamos de que carai, que fixéramos unha radio comunitaria. Pero foi completamente sen referencias previas. Pero entonces era basicamente para facer o mismo que facían en Ferrol, para soltar vuestras movidas, non? Basicamente. Sí, a ver, o sea, digamos que había moitas necesidades de comunicación sen cubrir. En principio na comunidade universitaria, pero claro, o concepto de comunidade universitaria desapareceu no minuto 3, claro. Comunidade universitaria eres vos, non? Porque empezou a entrar un montón de xente de toda condición. Non, había moita... A ver, a universidade dos mediados dos 90 era distinta de agora. Sí. Sí. E a xente era distinta de agora tamén. Nos queixábamos moito daquela, do mesmo que se queixa a xente agora, que bueno, hai pouca implicación, hai pouca vidilla, hai pouca tal. Pero daquela había moitísima máis ruxe cultural nas aulas, moita vida universitaria fora de clase. Agora xa como fornites. Había xente que quería facer eventos, non, cousas fora, non? Sí, facíanse un montón de cousas fora. Eu só estou vendo aquí unha cousa que non saliría antes de que empezarades vos este proxecto. O capítulo dos Simpson, onde os nenos fan unha radio e divulgan as cajadas dos seus maiores, porque isto aquí, cuidado, hai aí algo de trampa. Pois non o sei, non se pode dizer. Xa sei, todo tongo. Matt Groening xa ouvi ouvir todo. Que estaba na isla de Einstein. Non sería raro, non sería raro. Mientras estaba na isla de Einstein. No. Pero vamos, as nosas referencias eran a Calimera en Compostela, por un lado, que tamén tivo orixe no Burgo das Nacións, na residencia universitaria. Radio Medellín, que era unha radio que existía ali en Compostela, que non existe xa, e Radio Caos de Ferrol, non? De Radio Piratona de Vigo, por exemplo, que é a decana das Radios Libres Galegas, non sentiramos falar. Ostras. Interesante. Nin nos enteramos ata moitos anos despois de a súa existencia. Poucos referentes, claro, que o que vos dicía. Entonces ahora cazando mamuts, esquivando velociraptores, porque que non había internet. Entonces vos guisáchedelo e coméchedelo prácticamente solo. O acceso á información era moi escaso. Se agora é escaso, quero dicir, se agora atopar información sobre radios comunitarias é un exercicio bastante intencional, imaginadevos sin internet, era pouco menos que imposible.
Contanos un pouco entonces como foi os primeiros pasos para montar o que montaches, non? Para montar a radio. Pois isto empezou coa negativa da institución de montar unha radio. Entón nos dixemos, a que non? É que non hai huevos, non? Foi basicamente. Claro, sí, foi un pouco así. Foi un pouco, isto non nunca. Pois xa veremos. Claro, nos dixo o vicerreitor de turno que non nunha festa de peche de actividades culturais, e esa noite xa estábamos argallando unha radio asociativa pola noite. Eso era porque vos pretendíades facelo primeiro ca universidade e a universidade dixo que non. Sí, claro. Pues, Sí. Entonces vos fixachedes unha asociación aparte. En principio a nosa idea era crear unha radio institucional. Nunca tan grande favor nos fixeron, Realmente Esquivaste de la bala. Sí, claro. Bueno, sí, dispararon eles mal, pues ben. Sí, saímos gañando claramente. Por aquel entonces estábamos súper enfadados, pero realmente agora o que compre dar as gracias por esa falta de visión. A súa falta de visión foi a nosa vida, basicamente. Entonces, por que, un pouco o que dicía Víctor ao principio, ¿no? Por que facer unha radio en un periódico? Porque o que quería ser en un principio escribir, ¿no? Cosas. Sí, eu viña de aí, a min nin se me ocorrera nunca en ningún momento facer radio. Eu fui un contaxiado. E bueno, xa sabedes, É un virus. claro, bueno, xa sabedes o que pasa en canto te pos diante dos micros ou diante da mesa de mesturas, que automáticamente quedas atrapado. Non hai cura. E moitas veces en remisión, non? Foi un pouco así. Que pasa? E logo tamén por custes, porque a radio, sí, ten custes iniciais, pero cada programa logo non ten os custes marxinais non se poden comparar cos da prensa escrita. Digamos que hai un bo zapatas ao principio, pero despois a partir de aí. Claro, a partir de aí xa vas rodado. E aínda o tema blogs e tal era unha fricada importante. Sí. Entón, pois, cal era a ferramenta coa que nos pensábamos que podías ter máis incidencia? Pois a radio. Claro, cando estábamos nós, bueno, ti tamén estabas, Sí. Fixamos varios blogs. Eu iniciei en varios blogs e participei en outros, claro, porque era a maneira máis fácil de acumular xente de que che viran. Claro, aquí en Quack vimos toda a evolución do proceso comunicativo, a implantación de internet, porque claro, ao principio chegaba xente que escribía en cuartillas e se escondía debaixo do colchón, claro, e de repente empezaba a chegar xente que facía blogs, e logo empezou a xente que facía falangullos, non? Claro, porque basicamente o podcast regular galego pois inventouse, pasou aquí, non? Entón, bueno, estaba Sac de Music, que ten un capítulo no libro dos 30 anos, contando como ese é o primeiro podcast en galego registrado que se emitía de forma regular. Decían, facíamos todo a man, aquilo era unha tortura, non? Claro, bueno, pero Quack sempre foi un nido de frikis. Segue sendo, espero que sexa moito tempo. Xa nos puxo no saco, macho. Falabas antes de Non, referentes. se vos dades por aludidos, pois vos mesmos. Somos como Trump cando falaron de violadores, ademais. Como non sabía. No, pero falastes antes de referentes. Entonces, métete un pouquiño máis en como son eses inicios. Si hai alguén agora que queira iniciar unha radio como esta, que lle recomendas? Que lle dis? Mira, esquiva estas balas porque... A ver, é que é moi difícil decir non fagas isto, non fagas aquelo, porque non hai unha receita para facer radio comunitaria. A radio comunitaria é algo super heteroxéneo. Entón, tes que xerar un proceso que flúa. E basicamente eso comeza por escoitar. Que é o que teño ao meu redor, cales son as inquedancias, as necesidades de comunicación, e logo abrir a porta. Eso quizás é máis complicado. E cando abres a porta, pois asumir, o sea, ter unhas normas moi claras de que se vai poder facer e que non se vai poder facer, se que non se vai poder facer algo. Atropellar a ciclistas, por exemplo, Por exemplo, poder ser, repítalo, sobre todo se hai algún así un pouco gordecho e con barba e calva, pois patada. Bueno, eso tamén se podía describir os vellenios. Sí, bueno, pero eles van... Non nos imos meter con eles máis. Eu só dixen de forma clara, patada vellenia, sabes?
E por eso digo que o asunto é ti tens que xerar un proceso que sexa coherente no seu funcionamento interno e que sexa coherente tamén coas necesidades de comunicación da comunidade que pretende servir, non? Que basicamente non é unha análise moi distinta da que debería facer calquera medio que pretenda ser de comunicación, non? A ver, Non me quería meter aí, pero xa que está sacando o tema ahora, ya ahora, vamos a eso. vamos a ello. Que ves, o sea, que ves de similitudes no teu inicio co que está pasando ahora en Quack? É dicir, supoño que vos naquel momento que falabades das cuartillas e eso, cando fixestedes a radio era como, hostia, unha radio e tal. Ahora Claro, antes- hai outra tendencia, non? Como, hostia, a radio ya é unha cosa antigua e agora hai unha tendencia das redes sociales, o podcast. Bueno, pero está volvendo etcétera, etcétera, podcast. ¿no? Sí, está volvendo, pero ha cambiado, ¿no? Sabes? O sea, o formato, como consumes, non poñes un dial, sabes? Senón, sabes a como me refiero? A ver, a tecnoloxía é contingente e os contidos son necesarios, non? A tecnoloxía adaptaste. Polo menos ata o de agora sempre nos adaptamos. O seguinte que será, pois seguramente será o DAB ou o DAB Plus, a radio digital. Sí. Pois teremos que Estaba pensando, iba por aí un pouco. Claro, tamén. teremos que adaptarnos. En que se semella tecnolóxicamente Quack agora a Quack do 96? Pois en nada. Sí, no, eu dicía un pouco Antes- símil de... Antes non había calefacción, estaban aquí cunha, sabes, cunha pira. A ver, a precariedade era total e absoluta, todo ultra analóxico, agora a metade de Quack está completamente digitalizada. Ou nun sistema híbrido, digamos, pero eso tecnolóxicamente non nos asemellamos en nada. Estás poñendo casetes aquí. En contidos tampouco, os contidos tamén evoluíron. E que Pero, pa ben ou pa mal? pois eso dependerá De do gustos, ointe e do que quera escoitar. Seguramente No, referíame a si ahora hai máis diversidade, si hai máis... agora hai moita máis diversidade que daquela, porque as persoas que veñen facer radio son máis diversas do que eran no seu principio, que era algo bastante homoxéneo. Éramos bastante máis punkis antes, seguramente. En que sentido punkis? Bueno, no sentido de que aquí o 90% dos programas ao principio chegaban sen guión, sen... Bueno, a ver, sen Sí, intención de telo, chegaban e desparramaban e contaban o primeiro que se les pasaba pola Bueno, eso tamén é cabeza. bonito, non? Sí, a ver, non digo que non teña o seu encanto, que o ten, sí, pero aínda temos programas deses, quero dicir. estamos dando outra patada outra vez ao mesmo... No, Tampouco hai que explicitar as cousas, pero Para. que quero dicir funciona, se tes reflexos, talento, ti podes facer Sí, podes sí. facer iso. E agora, pois, somos unha radio máis consciente tamén do que é ser un medio de comunicación e do que é de cal é o noso papel no esquema comunicativo local, non? O sea, Non di español, di local. a ver, porque a radio comunitaria é por definición unha radio de proximidade, non? O sea, non ten moito sentido. E ademais é que todo nos foi levando cara aí. A medida de que se universalizan os contidos, é moito máis sinxelo para unha persoa de Camariñas, por exemplo, saber o que pasa en Nova York ou en Singapur que o que pasa en Baio, non? E iso, Por que en Baio? ou en Zas. Pero iso, quero dicir, iso non é... Sabes que Zas é o Consello e Baio Sí, un dos pueblos, claro, vale? sí. Pero o pobo máis curto de Galicia. Zas. Zas. Bueno, Bellenios, chavales. claro, estou facendo posicións. Tarara, Estou facendo posicións para que me chamen algún día, que a min tampouco me chamaron nunca. Pero Sin chimpín, que? Deixen de falar de eso, que ya nos escucha bastante. Tamén. Pero quero dicir, eu penso que é negativo para a comunicación e mesmo perigoso eses desertos comunicativos a escala local, non? Cierto.
A CNN non arranxa as necesidades de comunicación de todo o mundo. É imposible, é de información de todo o mundo. É que en Camariñas temos A ver, problemas ca pouco información por culpa de Tony Longueira. En todas partes hai Este tipo ten algo en contra de Camariñas. En todas partes hai historias que contar, eso é así. Partindo unha lanza un pouco a noso favor, a temática do podcast sempre era intentar levar cousas sobre Galicia, historia de Galicia, cultura, xente daqui, sabes, un pouco, vai sendo por aí. É que tamén non vamos a traer, non sei, a alguén que vive en Madrid a falar de cousas de Madrid. Bueno, pues aquí hai moitas cousas que fan. Bueno, pero... A ver, en principio, unha radio comunitaria ten que servir unha comunidade concreta, sexa xeográfica, sexa lingüística ou sexa de intereses, non? En CUAC penso que cubrimos un pouco de todo, esas tres facetas, porque tamén, eu que sei, tipo de Ester, como tivemos nunha época, por poñer un exemplo que non estea en antena, tivemos un programa especializado en hip hop francés, que no Estado español pois igual era o único. Seguramente. Entón claro, ti xeras ese tipo de contido e haberá xente que estea moi interesado, que moi interesada e o consuma, non? Pois por nós estupendo. Ou podes falar de bicicletas tamén, por exemplo. Por exemplo, sí, pero esa é a nosa misión, non? Cubrir os contidos e as necesidades que dende un punto de vista comercial non son cubertas. Crees que ao final o feito de ser CUAC, ¿no? De identidade de CUAC xa fai que veña, bueno, unha pregunta un pouco poética, ¿no? Pero xa veña un perfil de personas un pouco de nicho a CUAC? Ou é un pouco casual? Posiblemente sí. A ver, non vai a falar nunha radio comunitaria. Pois non vai a vir a defender Vito Kills aquí. Non. Xa, pero o que quero dicir é que as persoas que fan podcast genéricos na súa casa poden vir a CUAC, pode vir calquera. Pero sí que parece como que hai un perfil de persoas con inquietudes. Eu diría ¿sabes? Que a xente que ven a CUAC é xente que se preocupa máis do que quere contar que da cantidade de xente que o escoite. Boa reflexión, sí. É un pouco ese perfil. E iso pecha bastante o abanico, quero dicir, sí. non é nos tempos nos que vivimos que todo é cuantitativo, visualizacións e tal, eso xa acota moito o tipo de persoas que adoitan vir, que por certo tamén son o tipo de persoas que mellor encaixan coa filosofía da emisora. Que logo facendo iso tes moitísimo seguimento, moitísima audiencia, pois estupendo. Que te escoitan sempre os 10 mesmos, pois estupendo tamén, non? Con que haxa unha persona que xa entende o mensaje xa como se non hai ninguén. Ás veces o importante é emitir e non quen te escoita. O igual, se só te escoita a túa familia, pois xa abonda. Para nós o traballo é emitir. Nós podemos controlar o que emitimos, eso, o sea, a parte da emisión, a parte de comunicar, a parte da recepción, pois escapa un pouco fora do noso control. Canto interese pode ter un programa feito, eu que sei, por persoas con parálise cerebral ou con síndrome de Down, para un público xeral, pois non o sei, pero para esas persoas é moi relevante. Entón, nós estaremos sempre a tope con ese tipo de contidos. O final é unha obra social tamén, en parte. Non é solo emitir a audiencia, non? Non, é o noso traballo, é que esas persoas tamén teñen cousas que contar. É unha óptica, é un lugar dende o que contan, Que a parte de Radio CUAC fai máis cousas, non? Podes nos contar aí un pouquiño. CUAC fai todo o que pode. Porque sabemos que hai escuela de radio, por exemplo. A ver, sí, o sea, CUAC, aparte de ser unha emisora de radio, é unha asociación cultural, é unha asociación cultural e universitaria. Entón, pois, desenvolve toda unha serie de actividades de acordo aos seus estatutos. A formación e a capacitación mediática, pois, é unha parte. Se pode dar o caso tamén de que fagamos algunha capacitación en asociacionismo, pero xa non é só a formación, tamén incidimos no mundo cultural, por exemplo. Organizamos un concurso de bandas que é dos máis lonxevos do Estado e que, pouquiño a pouquiño, gañouse. Hai un juar.
Sí, un lugar bastante importante, bastante relevante para as músicas e os músicos galegos. Eu penso que é case como un rito de paso, non? Tens que empezar aí en Cuac. Concursar en Cuac, ademais a xente de Cuac debe ter oído fino, porque últimamente están acertando co que logo lle gusta a xente, non? Pero de Rapants, por exemplo, que se claro, por exemplo, ou Boyanca Costova, ou, bueno, hai moita xente. Que pasa? Que logo procuramos facer o maior número de actividades paralelas posibles, porque senón a xente nunha radio non é doado que poda convivir, porque se ti vas os martes ás 5 non tes por que cruzarte nunca cos dos venres ás 8. Entón, se non facemos cousas a maiores, pois non vos coñecedes, e se non vos coñecedes non aparecen novas ideas, novas sinerxias, non hai crossovers, non vos invitan a outros programas, non? Eso iba a dicir, eu creo que tíamos que facer máis crossovers aínda, moitos máis crossovers. Me parece, me dá a impresión. O tema crossover adoita ser un síntoma. É un síntoma de que pasa algo na emisora. Claro, é que os vellos do lugar xa sabemos, o sea, Cuac ten un funcionamento un pouco espasmódico, non? Cando hai moita xente, dá un salto adiante moi grande. Cando hai pouca xente, pasa a modo conservador, non? Sí. E afianza os avances da xeración anterior, pero cando hai forza para correr, corre moito. Claro. E os crossovers é un síntoma normalmente de que está chegando xente nova que está empezando a intercomunicarse entre hacer sí. Cosillas. Claro, están empezando a pasar cousas. Eso mola moito. Sí, eu estou a favor. Sería super feliz de que houbera moitísimos crossovers. Bueno, aquí está o noso programa, que xa é un pouco crossover, non? Agora mesmo. Sí, un pouquinho, sí. Vamos a profundizar un pouquiño aquí en Cuac, si te parece, antes de saltar xa ao meollo fuerte, que é como funcionan todas as zonas de Cuac, porque ti estás dicindo aquí, sodes unha asociación, pero aquí hai persoas que están facendo que isto funcione de forma non lucrativa. Por aí quería ir eu tamén, porque os nosos estrenados que nos estén escoitando, moita xente que nos escoita, amigos nosos, canto cobrades por facer eso? Claro, tamén dicen, hostia, como é posible que estes na radio? Porque non entenden o que é unha radio comunitaria, non entenden nin saben que existe a veces, como nós non sabíamos fai 10 anos. Sí, o tema este de que aquí non hai ningunha persoa asalariada, senón que ademais pagamos por estar aquí. Incluso moita xente que empeza en Cuac, despois, cando chega, dicen, pero non vai haber nadie controlando a mesa de sonido. Efectivamente, señorita. De feito, por eso somos unha ferramenta do que lle chaman agora alfabetización mediática, non? Porque ti tomas control de todo o proceso. Bueno, Cuac funciona con voluntariado e logo, cando o voluntariado non chega, pois se externalizan cousas a empresas que fagan o traballo, que sempre procuramos que sexan empresas que compartan os nosos valores, e se ademais son de algún cuáquero ou cuáquera ou ex-cuáquera ou ex-cuáquera, moito mellor. Un poquito de, como se di isto? Endogamia. Proselitismo. Es que a palabra que buscas, o sea, a expresión que buscas é crear comunidade. Proselitismo mólame máis como palabra. Pero logo, bueno, a xente que está activa en Cuac pode sumarse as 5 comisións, grupos de traballo que hai. Eu estou en un, pero non me quero moito. Que son, a ver se as digo de vez, que son tecnoloxía, infraestructura e logística, esa é unha, comunicación e outra, e diversión, comunicación e diversión é outra. Aí está Pito, é moi divertido. Si entendías. Organización e estrategia é outra. Formación é outra. Bueno, a organización estratégica é máis para en tema xurídico, político, finanzas. Despois vamos a tratar ese tema. Me queda a última máis ben a máis importante, que é contidos, non? Certo. Bueno, con eses 5 grupos de traballo, pois están compostos por persoas voluntarias que están todo o día aí, bueno, todo o día. Están axudando cando pode, non? Están sacrificando tempo do que poden dispoñer, non sempre libre, ás veces de outras partes tamén. Robando a la empresa. E sacando adiante, o sea, que sacando adiante o proxecto, bueno, a empresa ou o sono ou a familia ou a bicicleta, rompendo matrimonios aquí. Bueno, tamén os facemos, quero dicir. Ten que haber unha sinergia, non? Ten que haber o ciclo da vida. El ciclo sin fin.
Aquí xa vamos sobre o barro. Métete aí no meollo, Vamos xa, a ver. Víctor. Ti crees que a xente é consciente do que é un medio comunitario e que o valoran? Da, sobre da todo- importancia que ten un medio E sobre comunitario. todo as institucións. Primeiro, as institucións non, sen dúbida ninguna. Por que o dis? Eu non... Pois porque... Dintiños de Sarco está sempre con todo. Porque levamos 40 anos intentando ter seguridade xurídica e un mecanismo de financiamento e aínda non o conseguimos, entón, bueno, eso é sobre todo por un descoñecemento grandísimo do que fan os medios comunitarios e da potencialidade do que poderían chegar a facer de estar en condicións dignas. Eso non cabe dúbida, eso está fora de discusión. Logo, sobre a xente, eso nos levaría a facernos a pregunta de que é a xente? Quen é a xente? Personas físicas. Claro, personas físicas entes con que non conciencia. tiveron absolutamente ningunha conexión cunha radio comunitaria, pois tampouco se nos coñece nin se nos valora. Para persoas que teñen un coñecemento ou que tiveron un contacto, amigo, aí a cousa cambia, porque o noso impacto principal é cualitativo. Entón, falábamos antes eso, persoas que teñen unha discapacidade que fixeron radio ou que fan radio aquí, ou unha condición a que sexa, ou persoas en fogar, ou simplemente persoas que teñen necesidade de contar algo e que ninguén lles permitiu contalo e que puideron vir aquí a contalo, non? O impacto dunha radio comunitaria na súa comunidade é moi bestia. Eu sempre digo que o noso non vai de ser coñecidos pero irrelevantes para unha gran cantidade de xente, senón de ser moi importantes para unha cantidade pequena de xente. Menos coñecidos, pero máis relevantes. Pero cambiarlles a vida, ser verdadeiramente relevantes. Sí, sí. Entón, ese é un pouco o noso traballo, é un pouco como fomos chegando á conclusión de que era a incidencia que queríamos ter, non? Que non era unha incidencia cuantitativa, senón unha incidencia cualitativa. Boa reflexión. E ti non crees que agora, cos medios que temos hoxe en día, bueno, por a nosa parte estamos intentando, non? Sempre levamos o nombre de Quack a cada publicación que facemos e cada programa que facemos sempre está Quack de por medio e sempre se ven os micros de Quack, etcétera, etcétera. Pero non crees que cada labor tan importante que facemos agora cos medios que temos deberíamos pues darllos a ver a moitísima xente? Porque Sí, seguro que sí. agora moitísima xente valoraría eso, aínda que non sean da comunidade máis cercana, local, E sobre non? todo, De Quack. como se pode facer eso? Sí, e de feito intentas, fanse moitísimas cousas para que sexa así. E claro, os que levamos un tempiño aquí vemos a evolución que é moi grande. Quero dicir, o peso institucional de Quack como medio de comunicación dende hai 20 anos para aquí que non se parece en nada. De que non te collera o teléfono ninguén a que te colla todo o mundo. Esa é a diferencia. Sí, sí. Non unha diferencia pequena, Que poderíamos ter máis popularidade pois entre a xente, pois sí, pero para iso tamén é certo que deberíamos ter mellores condicións de emisión, que se nos escoitase mellor, que non se nos interferise, Podemos tirar unha torre que hai aí. poder ter antena un poquinho máis alta, quero dicir, temos moitas eivas que están relacionadas directamente co problema que vos dicía antes de non ter ningunha seguridade xurídica, ningunha seguridade económica. Hai que decir aquí que Quack ainda non ten Claro, a que te refieres? licencia, Non, claro. ¿no? Porque Nos, para non temos, emitir. nos emitimos sin licencia, nos emitimos legalmente porque houve unha sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia que di que temos pola súa sentencia unha garantía temporal de emisión. Porque nadie vos dixo nin que sí nin que non. A petición da sentencia. Bueno, porque de hai dúas leis, o sea, a Lei General de Comunicación Audiovisual de 2010 que xa foi derogada, a Lei General de Comunicación de 2022 que din que os medios comunitarios temos dereito a existir e a ter licencias. Pero as administracións foron completamente incompetentes para a hora de desenvolver a legislación, están incumplindo a súa propia legislación. Claro, o tema é que el Quack pediu a licencia, pero nadie lle dixo nin que sí nin que non. Simplemente Non, está aí. nos estamos trabajando en ello. Desde que ano están traballando neso? Pois en teoría puxéronse mans ahora en 2010. Pero desde cando a solicitaches? Nos deixaron solicitala
Nos En deixaron. 2023. Como? Nos deixamos solicitar en 2023. Claro, porque non abrían o trámite. Nos podes solicitar todo o Sí, que te podes queras, mandar, pero se non hai pero un trámite. Pero claro. vos mandastes antes xa. Sempre, dende o 1996 empezamos a dicir queremos unha licencia. Pero, claro, non E entrou aí- a trámite Por nada. eso cando a Xunta decidiu que nos pechaba en 2017 Explica ben por que decidiron por que vos emitir pecharan. sen licencia, No, pero algo fixeste desa parte de eso. Fixastedes, no, fixo. bueno, alguén Que se fixo? Alguén lle sentaría mal algún comentario, seguramente Exacto. eso foi o detonante, pero Algen, alguén, Así, unha persona. algunha persoa. un ente. Pero Como esquivamos a bala aí. a ver, é que tampouco Non hai que cerrar outra vez coa... porque tampouco teño unha certeza eu a 100% de que fose esa persoa. Non hai pruebas. Aínda que logo se manifestou en varias ocasións moi en Activamente. contra de nós activamente, pero bueno, o caso é que tamén nos fixeron un favor con iso. Cada vez que nos queren facer mal, fannos ben, non? Porque ese Sodes como Pedro Sánchez. Ese- Salí de reforzado. O Madrid, sabes? Siempre salen reforzados. Porque Joder, vaya ejemplos. ese peche, sí, ese peche duros, difíciles de matar, sí. Ese peche foi o Die que Hard, peliculón, Ese peche foi o que nos deu agora pois ter ser prácticamente impechables ata que se sustancie este procedemento. Joder, impechables, Podemos dicir o que queiramos ahora en estes momentos. No, Vendo podedes- Opel Corsa. Eso tampouco, pero Perro Sánchez. Pero non sei, seríamos vamos, se por dicir algo se pecha un medio sería a primeira vez. Anda que non se din cousas. Bueno, pechar un medio, no, pero Vetar, sí. correccións. Vetar... Bueno, ir a un xuizo A ver. por inxurias e calumnias tamén. Claro. Aí, Sí, sí. pero tendes profesionais moi reputados por algunha razón que que foron condenados xa en repetidas ocasións por inxurias. Claro. Aí sí que entendo o seu programa de radio e a súa cadena de emisoras de radio funcionando. Entón tampouco penso que A ventaxa é que nos non dicimos nin inxurias nin calumnias. o problema, claro, a cuestión é que seguramente para nós, por la nosa praxe de comunicación, sería moito máis nocivo, moito máis dañino ter unha persoa que se saíse das marxes do que debe ser a comunicación que nun medio comercial cunha liña editorial belixerante con quen toque, non? Claro, porque sempre tens que seguir un guión moi Claro, a establecido. ver, mas tamén teñen outras armas, a comercial ten moito máis poder para poder defenderse. Como Ao final, non? Pero moitísimo máis. Claro. Mariano, como crees que acabará o tema este da licencia e todo isto? Pois sinceramente non o sei. Sei como debería acabar, pero non sei se, claro, pero non Todos sei. sabemos como debería acabar tantas cousas. Pero non sei se non o sei, o sea, é unha cousa máis das que escapan ao noso control. Nós temos que facer a nosa parte e agardar que esa administración fagan a súa. Aí estamos niso e non estamos sós nese empeño, non? Pero como deberíamos acabar? Pois como acabaron en Francia ou en Gran Bretaña ou en Alemania ou en Italia ou en Austria. Matiza. Coas súas licencias e con un sistema de financiación, con un sistema de financiamento. Pero polo de agora eu non vexo moitas sinais nin con este goberno nin con outros anteriores, Vais os gobernos máis ou menos nin iguais. nin co goberno central nin co goberno autonómico. É hecho mesmo todo, o sea que tampouco máis ou menos. Eu solo por incidir un pouquiño máis, porque aquí dixestes que a denuncia que vos sentou ben, pero no momento como vivistes, porque No momento estivemos un ano sen dormir, sí, claro. como levades eso? Porque Foi un momento difícil, complicado. Tiñamos moi claro que quería o que íamos facer, porque xa se plantexara como a hipótese antes. Nós temos aquí a teoría en CUAC de que se esperas a tomar decisións importantes un momento de crise, é moi probable que te equivoques. Sí, exacto. Entón, xa había plan de plan de emergencia. contingencia Había un colega noso se isto pasaba, sí, que claro. seguramente nos está escoitando, sempre hai que ter un plan B. Sí, bueno. Nós tiñamos un plan de contingencia Pero el dicía por outra cousa. Xa, bueno. e o plan de contingencia pois saiu francamente ben. Pero nunca pensamos que nos fora a tocar a nós, tamén é certo.
pero que estamos falando dun proceso judicial, como si imposibles, digamos, entre comillas, unha radio comunitaria pode levar a cabo. Bueno, porque tiñamos posibles. Quero dicir, dentro da planificación... eu estudiei en Dereito. Dentro da planificación... Sí, que estudiei Dereito tamén, pero dentro da planificación estratégica de Buscamos CUAC... en Wikipedia. Dentro da planificación estratégica de CUAC sempre se deixaba un capital de reserva, digamos, unha cantidade para un eventual procedimento judicial. Foi necesario, pero estaban aí os cartos, sabes que sí. Tarde ou temprano van a liar. Bueno, non sabes como, pero van a liar. Ahora que está estrelados, agardad un pouco máis, por si acaso. Nos usamos pseudónimos sempre. Bueno, menos Pedro Sánchez. Bueno, pero eso xa non me importa. Xa está, Claro, xa está. Con decir presunto antes, libras de case todo. Está vilipendiado. Presudo xa está na reta final, xa, pobre. Podemos dicir xamón en vez de presunto. Podedes, pero non funciona igual. Mariano, ahora, aparte de máis opinión personal, presente e futuro, non? Como ves a radio hoxe en día? Primeira pregunta. A radio en A general. A radio en general. Non a vexo porque se escoita, pero... Eso é o que te insistí, pero perdona, non facemos radio e vésenos. Perdona que che diga. Perdona. Segundo chiste maloso, que esto es censurable. Señor Estegosaurio, la radio tamén se ve xa teño ahora. idade para facer chistes de pai e case de avó. Pero non sei se sabedes cal foi o ano que máis persoas escoitaron a radio en España. Non sei, o ano pasado. Polo apagón, non? Non polo apagón. No. Durante o ano completo. Digamos, o 2025, pero se sumes a medio do apagón, claro, ese día. O 2025 foi o mellor ano da radio no Estado español. Entón, hai que dicir que a radio goza de boa saúde. Non quero discutir contigo, pero bueno. Se iso ainda es porque ademais, claro, que pasa? Que lle suman a radio por ondas máis a radio a carta, os podcast. Que pasa? Que xa sería superior ao número de escoitas de radio por ondas ao do 2024 e ao de todos os anos anteriores, pero ainda por riba lle sumas todos os podcast. Claro. Ao ritmo de vida que leva a xente, os formatos de audio non van ir para baixo. Esa é a sensación que eu teño polo de agora. Que ti non teñas que prestar nada máis que un sentido para estarte informando, entretendo ou facendo o que queres facer. Certo. Iso é unha vantaxe competitiva brutal. Hai moitos anos dixenlle un compañeiro que antes ia morrer a televisión que a radio, e penso que a televisión está bastante caput. Bueno, sí, co tema de co tema das plataformas, a radio a carta, pois tamén a tele a carta está, bueno, ten cuidado porque agora empezan a poñer tamén publicidade nas a carta e aí igual, pero aí sempre a avaricia é o que acaba rompendo o saco case sempre. Igual se retrotrae e volve a xente a televisión. Pode ser. O que eu quería dicir é que igual un formato híbrido. No, bueno, non é por defender o que facemos nós, pero ao final tamén por defender o que facemos nós. Efectivamente. Ao final se podes crear comunidade en X, o sea, que che vexa xente por diversos motivos, e depois a xente veche ou escoitache, ou veche e escoitache. Pero é a polivalencia. Exacto. É a polivalencia. Non sei, ás veces os críticos de cine ven unha peli e din que iso é teatro rodado. O sea, un streamer tamén está moi flipado. No, pero quero dicir, un streamer é radio televisada. Exactamente, sí. Queremos chamarlle formato híbrido. Bueno, pois chamémoslle formato híbrido. Non pasa nada. Se eu estou defendendo a radio, que che quero dicir é que tamén se pode ver a radio. Sí, vai triunfar, sí. Que pasa? Que a imaxe, dende un punto de vista de un radiofonista, a imaxe é limitante. Desde logo. Pero... Sí, porque a radio sempre... A radio o sonido, non? O audio. Estamos usando o sinónimo. Pero se non te importa, quero dicir, claro, non é o mesmo que fagas un programa de radio que precisa de moitos efectos especiais, non? Para que yo resumo nun exemplo que el vai entender ben. Prefieres Milenio 3 ou Cuarto Milenio? Eu prefería, bueno, non ningún, pero evidentemente, pero Milenio 3 acojonaba muitísimo máis que Cuarto Milenio. Era un programa espectacular. Exacto. Era todo por esa capacidade que tiña a radio. Desde logo, pero tamén estamos falando dunha época no que non existían os medios. Tiña que volver por Mariano. Eu personalmente prefiro 1000 veces o audio, pero sí que é verdade que hoxe en día moita xente chegase pola imagen, ainda que sea un segundo. Pero chegaste, claro, sabes? pero precisamente por eso digo que é limitante, porque para facer o que fas na radio sen nada,
para facelo en vídeo precisas un croma, efectos Sí, especiais, cierto. pirotecnia, unha cousa tremenda. Sí, cierto, eso totalmente de acordo. A ver, que moito o que falas ti é, para facer aquí unha pregunta, reconducir un poquinho, é que opinas das redes sociales en torno á radio? Porque nós utilizamos o vídeo... Estaba tirando por aí. Claro, nós utilizamos o vídeo sobre todo por tema das redes sociales, despois xa posiblemente nos escuiten, ou non, pero... A ver, as redes sociais son un complemento de marketing estupendo para calquera cousa. E a radio tampouco é unha excepción. Entón, se ti estás en moitos sitios, pois tes máis posibilidades de chegar a máis xente. Cal é o problema? Hai que volver a iVox. Claro, cal é o problema? O problema o teñen as propias redes sociais coas súas propias mecánicas que se están devorando a si mesmas. Non sei... bueno, básicamente porque son medios de comunicación, ¿no? Son moitas delas, son microblogging ou o que sexa, claro, pero que non asumen nin as regras nin a responsabilidade nin absolutamente nada do que leva aparexado un medio de comunicación. Pero polo que nos dixestes, o sistema de radios en España tamén é igual, non? Quero dicir, a jungla. Sí, a ver, é jungla, pero hai unha responsabilidade editorial. Quero dicir, se ti queres demandar por poñer un a gozar a Federico Jiménez Los Santos, queres E o azar fui totalmente ao azar. Foi completamente ao azar. Se ti o queres denunciar por inxurias ou calumnias, como fixo que sei o señor Ruiz Gallardón no seu día, pois pódelo facer porque Federico fai ser responsable do que di e o condenan, paga multa e xa está. Pero nas cumpre a redes súa condena, pero claro, nas redes sociais un perfil anónimo di calquera barbaridade de calquera persoa nunca pasou eso. Claro, Mariano está un pouco hater porque claro, sí que é verdade que nas redes sociales hai moita basura, porque nós tamén o vivimos cando creamos contido en galego, por certo. É un montón de basura no que de vez en cuando sale algunha flor que dis, vale. Claro, un pouco a nosa idea vai porque sí, hai un montón de basura como na vida real que o estar nas redes sociales está escondida, permítelle esconderse que na vida real cara a cara ou non pode, non? Pero tamén chegas a moita máis xente que solo ti, sin as redes sociales, igual non chegarías. E iso xa é un éxito, ao final, sabes? Nese sentido. Se quitas un pouco a mierda... Eu cando abandonei a meirande parte das miñas redes sociais, o meu sobrinho dicía que, pero cantos seguidores dis que tes? Estás tolo, tío, estás tolo. Pero xa non dicía polos seguidores, dicía por... Con que haxa un seguidor que che seguía... E si que ás veces botas de menos o impacto que tiñas, non? Con que unha persona xa decente, digamos, xa valía a pena. A ver, que eu as deixei por unha cuestión de saúde mental. Sí, eso é outro tema. Pero de higiene mental, non? Pero, quero dicir, cando falamos a nivel proxecto, a nivel institucional, eu penso que o punto está cando ti te aproveitas das redes, eso está ben. Sí. Cando son as redes as que se aproveitan de ti, eso está mal. Que pasa? Que non é tan doada ver a liña moitas veces, non? Entonces, se ti, o sea, nunca ningún medio de comunicación, ningunha ferramenta de comunicación se inventou para nós. Claro, o sea, era que se dicía era para os militares. De que opinión conta a do dono da imprenta, non? Pois con isto é o mesmo. O de Marguenda, por exemplo, non sabes así. Pero por meter tamén outro pau. Sí que é certo que cada innovación tecnolóxica en comunicación acabamos apropiándonos desa ferramenta, non? Como? Pois con enxenio, hackeando ou pirateando ou o que fose. Claro, pois tamén hai que buscarlle esa volta ás redes e hai moitos exemplos de xente que o fai. A liña moi complicada de dibujar, porque ainda falaba antes cun colega meu e díxome, non me daba cuenta, pero cada día vexo máis vídeos e ao final o tempo que estás aí é moitísimo tempo. Sórbeche. Porque ademais son reglas permanentemente mutables, entón é moito máis difícil darlle a volta. Quero dicir, se eu sei como funciona o algoritmo dunha plataforma concreta, podo usar no meu beneficio, pero claro, pode non cambiar pasado mañá. E ti non o sabes. E moitas veces ese algoritmo está oculto, xa, o sea, queres saber como funciona, pero non tens ni puta idea. Hai unha cousa moi mala detrás de todo este asunto e precisamente a opacidade, non? Claro, entón
a min o que me resulta realmente chamativo é que se debe a que non se educa en comunicación as persoas dende que acceden a ela. O sea, xa debería haber contidos de educomunicación en primaria. Sí. Porque a rapazada cada vez accede máis nova aos medios. Claro, como non temos esa formación, non nos decatamos de que o que nos parecería inaceptable nun medio de comunicación clásico, o sea, nun diario, nunha tele ou nunha radio, o sea, que son niveles de opacidade absolutos. Pero tamén hai que dicir aquí unha cousa, que cada vez a radio non tanto, pero sobre todo a televisión, estáse contagiando das redes. Sí, claro, Sí, todo estáse contagiando. Hoxe en día a televisión é como un... Estáse nunha selva moitas veces. Iba a dicir un Instagram, pero a mí pareceme xa un Twitter casi a televisión. Pero xa sen entrar nos contidos, simplemente o modus operandi do medio que sexa tan absolutamente opaco, a xente non o toleraría en medios máis clásicos. Claro, ti lerías un periódico que non tes xeito de contrastar se o que di é certo e que non está asinado por ninguén. Claro. Soltas aí o mensaje e fuera. Pagarías por iso? Dubido moito. Pero, sin embargo, todo o mundo consume un montón de redes que fan exactamente iso, non? Sí que se pagou, pero a prensa, o amarillismo que había, que eran máis cotilleos e cousas así, pero xa se... Contagious a todo ahora mismo. Claro, ese sería máis un tema de divertimento, non? O que falabas ti ao principio con eso das anécdotas dos profesores, tal, eso sí que pode ser, pero o que ven sendo información de verdad, vamos, sería imposible. A ver, é que logo nos aquí en Cuac en principio non facemos xornalismo, o sea, facemos comunicación social e tal. Fala por vostede, O que xornalismo é unha cousa moi seria, non todo o que sai nun medio de comunicación é xornalismo. O xornalismo ten que seguir unhas regras. Eu penso que, de feito, toda a comunicación debe seguir unhas regras, porque ti tes dereito á liberdade de expresión e mesmo a liberdade de expresión con publicidade, pero hai un contrapeso para ese dereito, que é o dereito do público a recibir información e opinión veraces, non? Entón, ese segundo dereito, o dereito contrapeso, sempre se esquece en todas partes. Bueno, é un momento de empezar a dicir que facer iso é moi perigoso. Que isto recórdame, por poñer unha nota literaria aquí, non sei se lestes Las uvas de la ira. Sí. O principio de todo, cando lle expropian as terras, o que din os ganadeiros é: pero quero falar ca persona que me vai. E din, ese é o banco. É como unha entelequia que nadie pode falar con el. Entonces era como que dixían, pois, que fajo, non podes facer nada e tiña que marchar. El líder. Isto é un pouquiño así, non? Que ao final non tes contra quen pelear. E como non tes contra quen pelear, ou aceptas ou... Sí, ou marchas como fixestes ti das redes. As persoas xurídicas xa non falamos nada de corporacións transnacionais, están en todas partes e en ningún ao mesmo tempo, non? Black Mirror aquí. Este é un melón moi importante, pero vamos a quedar sin tempo. Quería decir un par de cousiñas, pero bueno. E dixías que ibas a sobrar tempo. Sí. Si rajamos a Dios. Para ir acabando, quedan 5 minutiños. Para ir acabando, queríamos facerche un par de preguntiñas sobre o futuro de Cuac. Unha delas é: que che gustaría para Cuac unha vez que non estés dentro da organización? Eso é a primeira. E a outra, se algún día non estás, claro. Ou de repente tes como células madre, eres infinito, non? É que a pregunta era: que che gustaría para Cuac unha vez que non esteas? Claro. E vin que non quedaba ben, dixo, dentro da organización, porque isto non no, pues, na pregunta está a resposta. Que a mí me gustaría que Cuac sobrevivira a xente que a creou. De feito, dende o ano seguinte de fundala, xa empezamos a pensar niso. Testamento aí xa. É que é outra cousa irresponsable. Ti cando creas un artefacto como este, sempre tes que estar pensando que ten que haber alguén que colla o relevo sempre. Para que dispare sempre, non? Que non pare nunca. Para o que quera, porque quen veña despois fará a ferramenta fará súa. E non ten por que ser como é hasta agora, pois será de quen a faga súa no seu momento. Mas tamén os tempos cambian e terá que adaptarse. Claro. Exacto. Esa última pregunta, Mariano. Que lle dirías a xente para que veña Cuac e veña a facer un programa de radio? Vamos a infectar a más, veña. Eu diría que o vai pasar moi ben.
Ti crees? Sí, que vai pasar moi ben e que vai coñecer a xente bastante interesante e divertida, sí. Peculiar. Peculiar, sí. Sí, diferente, vamos a... Todo clichés. Ou igual non, igual son como eles, claro. Claro, igual esas personas van ver Que non están personas solos. máis afíns, claro. Sí, é bastante probable. Non, a ver, unha cousa que ten bastante chula Quack agora mesmo é que somos super diversa en todo o que en todos os parámetros que podes medir, non? Entón, sempre vas ter un sitio no que vas encaixar. Pois boa reflexión, Ou non. É bo que ten a radio tamén, Pero non que vas a chegar Da aquí igual falo o porque teu vas programa. a facer o teu programa. Tamén hai xente que fai, Quero dicir que non che obligamos a E socializar. aí hai algún socio de Quack Que ainda non... Que non sabe ni quen hai anos que non o vexo. Pero sabedes que está ben. Sí, sabes que está ben Vale. e quen é onde vive, pero que eu hai anos que non o vexo. Pagando a cuota, pero xa porque está, sabes, É así. porque sae o seu programa, quero dicir. Ah, vale, Porque vale. se emite, porque senón non Está, sabía. imagínate que está todo grabado desde... desde aí anos. Que un androide. É todo nevera, Sí, non? que grabou 20 anos de radio, ou 15 anos de radio. Hai un esqueleto aí sentado. Bueno, pues Como Mariano, Jiménez de los Santos. Presunto. No, vale. presunto esqueleto. Vale, Mariano, pues moitas gracias por vir a facer unha oriña destes lados. Espero que che Moitas che gustara. gracias a vos por facer este exercicio autorreferencial endogámico. Autochuparnos as pollas, que non nos sei. ven genial. A ver, eu prefería dicirlo dun xeito máis elegante. A ver, non somos Marilyn Manson, tío. Bueno, te voy a ir cortando. Cállese. Pues nada, estamos en Quack FM, na 103.4. Recordade, este programa vai estar colgado no Radio Eco de Quack en YouTube e Spotify, e podes encontrarnos nas redes sociales, que ainda que non lle gusten a Mariano, Instagram e TikTok. E iVox. Moitas gracias, Mariano, e un saludiño a todos. Ivo- Moitas gracias a vos.